Cando fun recibido no Seminario de Estudos Galegos, só me foi doado presentar algúns froitos artísticos e literarios saídos do meu pobre enxeño. Era preciso inquirir e estudiar. Pensei nas fontes, nos hórreos, nas sepulturas, e de súpeto descubrín nos cruceiros un aspecto da nosa arte popular aínda non estimado como cousa importante. E vela aí o que máis me importou. As cruces de pedra na Galiza, por Castelao. Foi publicado por primeira vez en Bos Aires no ano 1950. Sabido é que a cruz provén dos tempos prehistóricos, e polo tanto xa non se pode considerar como cousa privativa do cristianismo a calquera monumento que porte o cuño da cruz. As formas da cruz denantes do cristianismo teñen unha verdadeira importancia etnográfica, e a nosa terra ofrece aos investigadores o máis rico e variado repertorio de signos cruciformes nas insculturas rupestres. A esvástica xorde por primeira vez en Galiza xunguida á cultura dos castros. A carón dos arcos crucíferos que sobreviven no tempo dos castros e como filla deles, aparece a esvástica de 3 aspas, ou sexa, o trístele, sempre inscrito no círculo. A auténtica arte rupestre de Galiza está nas laxes labradas con círculos concéntricos, rodas crucíferas, labirintos, cervos, serpes e demais figuras pertencentes á remota idolatría dos nosos avós. Os priscilianistas non gostaban dos cultos celebrados no interior das igrexas, senón das íntimas xuntanzas e das asembleas rituais ao ar libre, nas gándaras e montes. Por ser evidente que a nosa fe buscou decote o cume dos montes, onde aínda hoxe se fai romería para pedir favores aos santiños, é doado pensar que as laxes cubertas con insculturas cruciformes non sexan outra cousa que rexistros romeiros cristiáns. E para que a nosa hipótese se faga máis verosímil, abonda engadir que os tales signos soamente aparecen na zona galaico-portuguesa onde o cisma perdurou. Os galegos actuais descendemos espiritualmente dos galegos primitivos. E ao pousarmos os ollos no segredo dos petroglifos, sentimos que o pasado revive en nós como non podería revivir en calquera investigador forasteiro. Alí, nas pedras ouriceladas dos montes galegos, vive a cruz e o círculo como signos irmáns, como as estrelas e o sol, a noite e o día, a morte e a vida.
Galiza non foi un Edén seguro pro cristianismo primitivo, nin puido ofrecer á Igrexa un acougo nos séculos de perigo como foi a Irlanda, pero non faltaron neste cabo do mundo tempos de relativo sosego. A conversión dos bárbaros en Galiza adiantouse 30 anos a do resto de España. As cruces riscadas en monumentos cristiás, as máis antigas que podemos citar, forman parte da serie de laxies sepulcrais. Albiscar unha esvástica de 4 aspas nunha sepultura galega do século VI fainos crer que non andaba tan lonxe o quebranto das antigas crenzas e dos vellos símbolos, pois aquel emblema semella unha cristianización recente de Tetrástele que tan arreo aparece na cultura dos castros. Nos vellos cemiterios vilegos e cidadáns da nosa terra, é doado ollar tampas con cruces riscadas e figuras de ferramentas que lembran a profesión do morto. Na nosa terra, como na Bretaña e outros países, é dificultoso ver un santuario tradicional sen a súa correspondente fonte milagreira. Nestas fontes, tamén é doado ver algunhas mostras exemplares do noso xenio artístico. Non remataremos o presente capítulo sen chamar polos vosos ollos a prol dos tímpanos das vellas igrexas de Galiza, porque alí ollaredes moitas veces a cruz simbólica, a xeito de ornamento principal. As portas das igrexas é a peza máis ostentosa, e nela os canteiros aldeáns estruchan o seu enxeño para deixaren algo de sí. En Galiza desapareceron os primeiros esteos cruciformes, si é que os houbo algunha vez, como desapareceron os menhires, e non sabemos de ningún monumento de pedra, senlleiro e independente, que poida compararse coas cruces celtocristiás. E non falemos das cruces de tipo antigo e decoradas, porque fallan en absoluto. E isto incítanos a crer que non só fomos cristianizados tardíamente, senón que a invasión dos bárbaros interrompeu o desenrolo normal da Igrexa galega cando principiaba a xurdir do caos panteísta. Pero se existiron cruces altas de pedra nos primeiros séculos do cristianismo, ben podemos supor a rudeza da súa feitura ollando un exemplar que se descubriu nos montes lucenses de Buío. As xentes chámanlle Cruz de Pau da Bella, e non se pode dubidar da antigüidade deste pedrón. Velaí, tal vez, unha mostra da cruz alta primitiva. Onde se ve claramente a influencia directa ou indirecta das cruces celtas é nos remates crucíferos. Chamámoslle cruces antefixias as que se erguen na cima das igrexas, pero nós preferíamos chamarlles cruces cumiais. Soamente nas igrexas de aldea, onde non se pode prodigar a escultura, seguen as cruces como nos séculos precedentes. Abesullade o extenso e variado repertorio de cruces antefixias galegas e os vosos ollos descubrirán a semellanza familiar que gardan coas cruces celto-británicas.
As cruces que coroan as bellas igrexas de Galiza son todas elas de brazos iguais, e moitas consérvanse aínda inscritas no círculo, que é o seu cuño de orixe, a matriz xeradora. Os entrelazos cruciformes da arte celta non son máis que formas decorativas da cruz chamada grega. Certo é que esta particularidade crucífera foi interpretada como representación do carácter divino de Cristo, inmortal e indefinido, por estar composta dunha fita sen comezo nin fin. Pero as cruces de entrelazo celta decote se mostran xunguidas ao círculo ou disco, que para algúns autores é o nimbo luminoso da maxestade divina, cousa que non refuga o seu carácter representativo do sol, a súa derivación do culto heliolátrico. A basa ou peaña das cruces antefixias é decote un año de bruzado, en actitude de víctima, anque non falla o año de pé, tal como se representou dende o século VI para significar a victoria de Cristo sobor da morte. A parte doutras basas en transcendencia simbólica, podemos citar algúns exemplos moi singulares. A característica do agnus que sostén as cruces antefixias de Galiza é a que se mostra con dous grandes cornos. Trátase, porén, dun carneiro e non dun año, cousa singular e privativa da arte galega. O feito de signar coa cruz os obxetos que pasaron do paganismo ao cristianismo en Galiza pode ser ilustrado con 1000 exemplos coñecidos. Lembremos o caso do miliario de Vilar de Enfesta. As xentes non sabían ler a inscripción latina deste monumento e non ollaron máis que riscos inintelixibles e misteriosos trazados polos mouros, e para cristianizaren o miliario converteron en cruces todos os riscos das letras. O aproveitamento que unha relixión fai dos obxetos que pertenceron a cultos anteriores pode ollarse nunha estela romana con inscripción fúnebre, que marcada cunha cruz, volveu a servir de cipo funerario para un cristián. O sonado pedrón, que serviu para amarrar no porto de Iria o barco que portaba o corpo do apóstolo, é un monumento romano cristianizado. Os povos primitivos veneraban os megalitos de forma natural, e a xente dos Fisterras aínda non se curou das supersticións recibidas ou creadas polo seu xenio poético. A forma das pedras é o que quenta os miolos do pobo. Os megalitos zoomorfos, as pedras cabalgadas ou avaladoiras, e toda pedra que ofreza algo de extraordinario, gardan sempre unha lenda que se vencella coa feitura ou a posición dos penedos. Estas son, e non outras, as pedras que o noso pobo venerou denantes e dispois do triunfo da Igrexa.
Os megalitos que se erguen nas terras británicas e bretonas chamados menhires ou pedra alta tal vez non existan en Galiza, pero é probável que antigamente existiran. A moitedume de cruces altas que inzan os países celtas proveñen do menhir e teñen a súa orixe no chamado culto das pedras. A xuízo dos prehistoriadores, son emblemas religiosos de probável significación fálica. Hai en Galiza tantas pedras semellantes aos menhires bretóns que a mesma bondosidade confunde a nosa mente. Non sabemos de moitas pedras altas que decote serven de lindeiros a propiedade en Galiza e que serían tomados como menhires na Bretaña. E quizáis por isto dicimos que en Galiza non hai menhires, por habelos en demasía. Os celtas aínda hoxe evitan polas noites os camiños vellos e foxen das encrucilladas, e tanto na Bretaña como na Galiza é nos trivios onde se chama polo demo para ter comercio con el. E para escorrentar os inimigos cumpría erguer cruces, como di San Martiño Dumiense, cando precede o signo da cruz, nada é o diaño. Como vestixios deste culto, temos os cruceiros que se erguen nas encrucilladas galegas e as moreas de pedras chamadas amilladoiros, formadas a poder de tempo polos romeiros e camiñantes. Os amilladoiros non só representan un testemuño de devoción ao santo, son almas redimidas do purgatorio frío, porque a San Andrés de Teixido vaise de morto se non se vai de vivo. As pedras tíñanse como mansión de ánimas en pena. Os camiños vellos van sempre á igrexa parroquial e os enterramentos fanse no adro. Na Galiza os cruceiros de encrucillada teñen decote unha mesa de pedra para pausar os mortos, entre mentre se reza o Pater Noster. Para proseguir o tema da cristianización dos camiños, imos falar agora dos miliarios que ourelaban as calzadas románs. Era natural que se cristianizaran os miliarios por seren obxetos alleos ao cristianismo. Abondaba con gravarlles cruces ao bor das inscricións. E ocorreu que os miliarios na Galiza aparecen decote con cruces altas, chantadas no cume, igual que nos menhires, e lech da Bretaña. O lech bretón cristianizado é por vez idéntico a varios pedróns que se ven na Galiza. Os primeiros peregrinos que visitaron o sepulcro de Santiago atravesaban a España do norte ao longo das serras cantábricas. A viaxe non podía ser máis penosa e chea de riscos. Nas crónicas desta romaxe abondan as referencias das cruces de pedra ourelando a rota, tanto para cristianizala como para marcala. Despois da liberdade da Igrexa, o signo da cruz non soamente serviu para coroar os edificios eclesiásticos e para cristianizar os monumentos públicos. Serviu tamén para marcar as vivendas dos fregueses. A cristianización dos fogares obedece ao medo que inspiran os camiños, cos seus entes maléficos e invisíveis. Tan é así que as casas antigas dos nosos pais non abren as portas directamente ao camiño,
A entrada dos nosos casais aldeáns faise decote por un portalón arredado da vivenda que se coroa cunha cruz alta. Polo portalón entro camiño na casa, e a cruz esconxura de lonxe os demos e trasgos, facéndolle saber que para entraren por ali é mester pasar por debaixo da cruz e acatar a súa lei. A cruz de portalón case que sempre aparece entre dous remates de feitura variada, considerados como remanencias do culto fálico, cuxa significación orixinal non priva que de inmediato sexan esquemas de ciprés, emblema de señorío nos pazos, de poder nas igrexas, de inmortalidade nos cemiterios, e como tal foi estilizado para a compaña da cruz. O hórreo galego non é simplemente un graneiro como é o asturiano, é unha hucha sagra que garda o pan de todo ano. O hórreo galego é un relicario que garda o corpo do noso Señor. A cruz dos hórreos é de cote a mesma, latina e céibeda do Bíos, pero en certos sitios rómpese o canon xeral e os canteiros ceiban nelas a súa imaginación. O hórreo é a peza de luxo do casal labrego, e polo hórreo xulgamos da riqueza ou pobreza do seu dono. A cruz que coroa os hórreos baldeiros é o símbolo máis punxente da resignación e da esperanza cristiá, e tanto na fartura como na miseria, a cruz dos hórreos galegos ten o arume das primeiras oracións. O pan noso de cada día, dánolo hoxe e perdóanos. Os galegos ocupamos un extremo da Celtia, dividida e confinada nos cabos occidentais do mundo antigo. Ocupamos así mesmo un extremo da Romania. Os pedróns erguidos en loubor do Imperio Romano e acusados de paganía tiveron que soportar o peso de rudas cruces, non converténdose así ao cristianismo, senón someténdose a él. O pedrón e a cruz arrefeitados crearon un só corpo monumental, que os bretóns denominan lech. O lech bretón pasou o camiño de Santiago sobremontado en escadarías para servicio relixioso dos peregrinos, polo que se chamou humilladoiro. A este humilladoiro ou cruz dos peregrinos faltáballe aínda un elemento esencial para conseguir a categoría de cruceiro. Este elemento era o fuste, chantado verticalmente no vello pedrón, como unha lanza no corpo do demo, e sostendo a cruz tan en alto que para mirala fai falla poñer os ollos no ceo. Digámolo dunha vez, o cruceiro é un enxendro porrománico impulsado polo afán de imitar as cruces procesionais. Onde hai un cruceiro case que sempre houbo un pecado, e cada cruceiro é unha oración de pedra que fixo descender un perdón do ceo, polo arrepentimento de quen pagou e polo sentimento de quen o fixo. Cada cruceiro ten a súa historia e lenda. En Santa Cristina de Bea hai un cruceiro barroco de boa traza popular. No basamento ten esta inscripción: Juan Porto y Catalina, su mujer, pagaron esta obra, año 1742. Contan os veciños que cando o lugar de Cerqueiros era todo el unha carballeira, había por ali moitísimos lobos, e certo día leváronse a unha neniña, filla do Xan e a Catalina. Os pais buscaron a criatura sen atopada por ningures. Acudiron entón á Virxe, e cando voltaron a buscala, deron con ela viva e san, acariñando a cabeza dun lobo morto. E entón foi que os pais, agradecidos, mandaron erguer o cruceiro que ali está. Cando a división parroquial é arbitraria e os veciños dun mesmo lugar van a cemiterios diferentes, as almas dos mortos se citan de noite para falaren nos cruceiros colindantes. E tal pasa, segundo din, no cruceiro de Cantoarea, entre a freguesía de Marín e Lourizán. Históricamente, a cruz é a espiña dorsal do cristianismo, pero en verdade o culto da cruz foi estatuído polos seguidores de San Francisco.
o cristianismo popular dos cruceiros delata o influxo das ordes mendicantes, especialmente dos franciscanos. O cruceiro é unha creación gótica e, sendo así, xa fica dito que non naceu en Galiza, aínda que alí se aclimatada e difundira polo vello costume de plantar cruces na beira dos camiños ao ar libre. Nos coidamos que as primeiras cruces góticas de Galiza datan do século XIV e que son anteriores á visita que San Vicente Ferrer puido facernos, pois vela aí están a Cruz de Melide. A velida cruz do cemiterio de Noia. Trátase dunha cruz sostida por un capitel de idéntico estilo e feito pola mesma man, con 4 caras, nas que se figuran os emblemas dos evanxelistas. Outro cruceiro de Noia é o que había na famosa ponte en Afonso, que un veciño gardaba na súa casa cando fomos velo en 1933. Parece ser que as pontes antigas tiñan a súa correspondente cruz ou cruceiro, quizáis para serviren de marco xurisdicional. Unha destas cruces é a que se rememora no escudo de Pontevedra, que ben puido ser a velida cruz gótica que hoxe se ergue no adro da capela de Santiaguiño do Burgo, o pé da ponte. A vila de Noia é o mellor centro galego de construcións oxivais, e quizáis por eso sexa tamén o centro das mellores cruces góticas de pedra. O cruceiro cuberto de Noia emparellase co temprete chamado da Trinidade en Baiona, que tamén abriga un cruceiro de tipo gótico. O estilo gótico non entrou de cheo na esencia cultural galega, aunque estivese vencellado á mística democrática das ordes mendicantes. O gótico, por ser unha arte lóxica, non podía coallar en Galiza, pero no barroco fixemos verdadeiras creacións, capaces de emparellarse cos mellores fitos románicos. O salto ao barroco está dado no cruceiro da Moureira, chamado Cruceiro da Ascensión. Esta cruz é lisa, e se por unha cara ten a crucifixión con personaxes característica dos crucifixios góticos, pola outra aparece a Virxe das Angustias, que é a máis punxente representación do ciclo dramático. O total predominio da estruturación barroca pode verse no cruceiro de Padrón, que se ergue no fondo da vila, xa con esculturas no fuste. Todo el é unha obra propia da artesanía compostelá, a punto de caer no acervo folclórico. Tense dito que a relixiosidade dos povos está directamente relacionada coa idea que teñen da morte e o culto que prestan aos seus defuntos. Na Galiza, o purgatorio enche a base emotiva da relixiosidade vulgar, pois o povo só concibe que os mortos queridos pasen por tránsitos de purificación que lles permitan presentarse á dereita de Deus no día do xuízo final. Entramentres que Bretaña
Cabila nas sancións irrevogáveis de Deus, no paraíso e no inferno, é dicir, na eternidade. O desenrolo dos nosos cruceiros debeuse principalmente ao pobo aldeán, pero non se pode negar a intervención directa dos frades. A devoción dos camiños da cruz foi propia dos franciscanos, da mesma maneira que o rosario foi devoción propia dos dominicos. Todos os cruceiros góticos estiveron pintados e dourados, e o costume de policromar estes monumentos prosegue no ciclo barroco e aínda hoxe perdura. Podemos dicir que non hai cruceiro que non fose pintado algunha vez. Moitos cruceiros dependentes de igrexas teñen ao pé da basamenta unha mesa de pedra onde se pousan en altar os santos das procesións para reverencialos e incensalos. A basamenta dos cruceiros galegos non desemella da que sostén os cruceiros bretóns, pero nestes, ende xamais se gravan os símbolos do pecado orixinal a que son tan afeccionados os canteiros galegos. Nos do sur de Galiza pode verse de cotío un aditamento descoñecido nos cruceiros bretóns. Este é o retábulo de ánimas, co seu correspondente peto para recoller esmolas. Os pregadores mendicantes tomaron a morte e o inferno por motivo principal dos seus sermóns, e San Vicente Ferrer logrou converter a centos e miles de pecadores con só falarlles do castigo eterno. Na arte monumental de Galiza non se atopan representacións do inferno. Diremos que para ver infernos compre saír de Galiza. As representacións populares do purgatorio en Galiza xurdiron coa exaltación das indulxencias e por efecto da contrarreforma. Pero a idea consoladora do purgatorio responde moito mellor que o terrible inferno ás crenzas saudosas e antérgas do pobo galego. Nos varais de Bretaña, só en 2 casos vin que teñan santiños. En troques, nos varais dos cruceiros galegos, é doado ver a cada paso as imaxes de maior veneración esculpidas en alto relevo. Case que sempre teñen unha ou dúas, pero non é raro que teñan máis. Estas imaxes de santos son os da devoción dos doadores, e moitas veces se ve ao ler as inscripcións que responden ao nome propio dos doadores, case que sempre matrimonios. En calisquera parte dos cruceiros galegos, con tal de que sexa aos pés do crucificado, aparece a simbólica cabeira. Máis tarde, asociada á serpente ou á salamántiga, trocouse despois na escena real do paraíso que sempre se representa na parte baixa dos varais. A forma da serpente ende xamais está humanizada como nas obras dos grandes artistas. Pero non se pode negar que os nosos canteiros gostan de moqueárense do demo, e que no seu maxín anda choutando a idea, aínda imprecisa, de representar a serpente co mesmo humorismo que empregaron os primitivos flamengos. O vencemento de Eva e a caída de Adán, sendo fases distintas do drama, aparecen xunguidas nun mesmo intre. Pero será ben dicir que non sempre se representan, pois o constante é a tentación e a vergoña simultáneas.
Dixérase que os nosos canteiros saben que non houbo no mundo home ningún tan fermoso como Adán, por ter saído das mans propias do Creador, de cuxa fermosura participou Eva. A fase final do drama ou castigo tamén se representa nos cruceiros galegos. No de Maceira, Covelo, vemos a Adán e Eva no intre de seren expulsados do paraíso. Un anxo bótaos fora cun pau, máis denigrante que a espada. A cruz é a parte principal dos cruceiros, non soamente o máis prezado obxeto da nosa veneración, é tamén a flor e o froito en pedra da nosa arte popular. O cruceiro galego chegou a ser tal no século XVII cando apareceu a Virxe das Angustias na cara envesa do crucifixio, é dicir, cando se establece un equilibrio de pesos entre a dor do fillo e a dor da nai. Dende as máis bellas crucifixións, a chaga que Lonxinos abriu no corpo de Cristo aparece marcada no costado dereito, cara ao lugar da escena en que se colocan os elementos máis nobres: o sol, o bo ladrón, a Virxe María, a Igrexa. Ollando continuo a figura do Redentor, é posible descubrir en calquera dos seus detalles o ronsel emocional de que no labrou. Nas nosas andanzas por Galiza, foinos permitido atopar un cruceiro de bella traza. Nel o Redentor aparece coa man esquerda pechada e a dereita en postura de abenzoar. O vaso da cea, ou santo grial, é un motivo que aparece representado nas crucifixións máis antigas do vello Occidente para exaltar a virtude do precioso sangue de Cristo. Nos cruceiros galegos, non sempre é un anxo quen recolle o precioso sangue, senón San Francisco, para indicar que foi ele e a súa orde quen recolleron a saiva da Igrexa, o zume e o celme do cristianismo. Os instrumentos da paixón, por tantas centurias agachados, chegaron a ser obxeto de culto ao transformarse a gloriosa figura de Cristo en imaxe da máis puxente dor. Pero algunhas veces, a cabeza coroada de espiñas ten o disco solar por fondo, como a aureola do sobrenatural maxestade. Esta é, despois do crucificado, a imaxe que máis arreo aparece nos cruceiros galegos e bretóns. Nós chamámoslle a Virxe das Angustias e representa o sexto episodio das dores. Na figura da piedade, que aparece no reverso de moitísimas cruces galegas, o tamaño do fillo é máis pequeno que o da nai. Para os artistas canteiros, Xesucristo sempre é o neno, porque é o fillo, e os fillos sempre somos pequenos no colo das nosas nais. Sabido é que o Proviño de Asís foi romeiro de Santiago no ano 1214. Foi en Galiza onde o santo descubriu o prodixioso porvir da relixión que fundara e foi en Compostela onde alzou o seu primeiro convento. E con estas breves noticias xa poden os nosos ollos buscar nos cruceiros o Serafín da Umbría.
citaremos un cruceiro que se ergue ao pé da ermida de Santa Tegra. Non coido que a cristianísima presencia dos franciscanos poida presentarse de xeito máis sutil. É o santo que máis acotío se representa nos cruceiros galegos. En Galiza non se pasou do cruceiro común, pero é posible sinalar algunhas mostras extraordinarias que marcan o inicio de meirandes continentes. Labradas en pedras enteirizas, estas cruces reproducen o desencravo que soía representarse ao ar libre en moitas vilas galegas. Único exemplo teatral que nos cruceiros se mostra. En canto representacións das tres cruces do Calvario, que tan arreo se ven en Bretaña, tamén aparecen en Galiza como derradeira estación dos Vía Crucis. Non sempre os Calvarios de Galiza deixan de amostrar en imaxes, pero só podemos citar dous casos. O de Beade, que se conserva tal e como foi erguido, e o de Bueu, que non sabemos como estaba composto, pois hoxe a cruz central érguese no cemiterio e as dos ladróns gárdanse na finca de Masó. Dende Rianxo a Noia, seguindo a beira do mar, hai unha chea de cruceiros con grosa columna e unha capeliña en lugar do capitel, na que sempre aparece a imaxe da Nosa Señora. Chámanse Cruceiros do Loreto. No ano 1587, o Papa Sixto V fundou a orde de Nosa Señora do Loreto contra a bandidaxe. Resulta doado supoñer que os cruceiros ditos do Loreto non son outra cousa que impetracións dirixidas á nova nai dos aflixidos, cando a piratería dos séculos XVI e XVII mantiña en desacougo os habitantes da costa arousá e nollesa. Os días xa son pequenos para cumprir outras mandas e obrigas que cada vez pesan máis. Velaí porque poño remate a esta obra inconclusa e fanada, que outros poderán completar, rectificar e mellorar con novas aportacións.